verano muerto, ver a las chicas pasar, será como aquella canción de los años 80, seré como el tipo que algún día fui. Gracias. O que acabamos de ver, como vistedes, eran pequenos trozos de obras e algún o escoitei por aí. Agora, Ángela Orosa, Eva Montero, van a dicir unhas palabras e continuamos con este desastre bonito. Creo que, por lo menos para a miña experiencia, a razón de que este grupo leve tantos anos funcionando está moi clara, porque a verdade é que, aparte, un grupo de teatro, aparte de aportarte unha maneira de perder a timidez, de ser capaz de expresarte mellor tanto fora como dentro de estea, axúdate moitísimo a ser autocrítico contigo mesmo, porque aprendes a saber que tens que traballar, que tens que esforzarte para que as cousas saian ben, non só por ti mesmo, senón tamén por os teus compañeiros, e porque as cousas saian ben e as obras queden bonitas. E a verdade, para min, o máis importante dos grupos, do grupo de teatro, ademais de pertenecer ao Dani, son os compañeiros, porque faz uns amigos e creas uns lazos con eles que son moi importantes. E ademais, vives unhas experiencias con eles que eu non as cambiaría por nada. De feito, pasoume nunha obra, no Principiño, que eu facendo o Principiño, na última estea tiña que abrir unha maleta e eu se suponía que ia encontrar cousas na maleta, pero non sabía o que ia facer. E de repente cheguei a estea, abrí a maleta, empecé a topar aí que había cousas miñas, pois moi personais, como pois un peluche ou así, outras cousas que pertencían a outras obras que eu xa fixera con Dani. Entón, a verdade, pasou moi en esa estea que emocioneime moitísimo, case comeza a chorar, que de feito eu intentei contelo porque eu pensaba que ia quedar mal, pero resulta que era o que quería Dani, pero bueno. Eu son Eva Montero, son da xeración de Principiño, non estivo na obra, pero son da xeración, e a mí no teatro cambioume porque fíxome formar unha personalidade marcada e ademais fíxome ver o que quería facer no futuro, que